Bo día a todos e a todas. Dende a Delegación do Goberno comezamos a semana poñendo en valor a nosa lingua, a nosa cultura e identidade de todos os galegos e galegas. O facemos coincidindo coa Semana das Letras Galegas, adicado este ano á escritura coruñesa Luisa Villalta. No 20 aniversario do pasamento da poeta queremos poñer voz a unha das grandes figuras da literatura galega. A promoción da lingua é un valor esencial e o Goberno ao que represento defende e protéxeo, porque o galego, que forma parte da nosa cultura, vertebra toda a nosa sociedade. Porque sí, o galego é un elemento de unión que nos define e que nos fai únicos e do que debemos sentirnos orgullosos. Hoxe, neste salón, todos e todas demostramos o orgullo da lingua, das autoras galegas como Luisa Villalta e das letras galegas. A continuación, leerei un poema titulado Grial do Sol Perdido. Pensar é escuro, como un muro de sombra inmerecida. Do outro lado o sol, sempre ao outro lado, lonxe, infinitamente lonxe, desta xanela a que rebota estremecida a confusión que por min padece o ar e as ausencias que proxecto como sombras de algún de min que eu non decido. Pensar como en lexión de criaturas espantosas que arrebatan as explicacións máis simples da locura. E é así porque a razón é tráxica, como tráxico é calquer fin último, calquer destino ao que se aboca a vida. Grial do Sol Perdido, 1985. A continuación, Eva Vázquez, vicesecretaria xeral da Delegación do Goberno, leerá unha composición incluída no libro O Oco da Palabra. Cando o mundo infatigável se demora en cada ocaso desexante, temeroso do final recomezado, os corpos son nostalxias atrevidas dun antigo ser despedazado, e o ar, un só, recapitula. Natalia Álvarez, directora provincial do Muface na Coruña, traenos a composición titulada Ópera, pertencente ao volume Rota ao interior do ollo. O ter vivido queda de explosión como un aroma. Salta a risa e multiplícase por todo o corpo, cubríndonos de estrelas espantadas polo touro minguante que se achega co segredo da morte. Desunimos as mans ocupadas en perdernos. Xa somos a distancia que non nos necesita, porque sabemos a flor que nos mira desde o olvido. Marcos San Luís, do Colexio Oficial de Xornalistas de Galicia, lee o poema Abrente, que forma parte do libro En Concreto. A cidade amence como un carro de frío. O vento roda arredor, coa frouma do mar sempre tan diferente nos seus murmurios. O futuro levántase naugas das ondas coquetas, aprestándose a pasear a cidade como todos os días. Mentres, dentro de min, un anaco de ar vai e ven até o extremo do mundo. As mans nos petos o calor do presente, e o vento arredor murmurando tamén. As miñas mans procuran no tempo aquilo que é. Amalia Baltar, dende a Asociación da Prensa da Coruña, lee unha composición incluída no libro O Oco da Palabra. A beira mesma das preguntas están os versos e os silencios, a esvair as luces tenues da verdade. A beira mesma dos meus ollos, a soidade tende un manto de distancia que outros ollos todos tamén prenden. E aí vibra un espanto, unha certeza dun nada vivo que respira e que se nutre deste ar que nos pregunta o que somos. Alberto de la Fuente, secretario xeral da Delegación do Goberno de Galicia, traenos a cidade antiga do volume En Concreto. Non canto a armas nen homes, nen brados inocuos de guerra vencida. Non canto a defensa tremulante da entrega, nen o temor aniñado nos muros derruídos do público burgués. Pido as gaivotas me lembren as causas
de tan profunda humana senreira contra os deuses dos lares caídos con Xerión e a dignidade labrada na raigaña da lingua. Eva Naval, funcionaria da Delegación do Goberno, leu unha composición pertencente ao libro Música Reservada. Somos o doce fío que o silencio otorga, desde a súa inmensidade solitaria como réplica incesante do seu nome impronunciado, por orixe e por verdade. As cores son aos ollos vermes de algo descomposto, para a vida diluirse, como un río, sí, pero caíndo en si mesmo, sempre e retornando. Resplandores do silencio son as sombras onde afogan as ausencias dos seus gritos, onde os ollos nada ven, nada se ouve. Somos voces, moitas voces diferentes a cantar o mesmo instante, que se perde no río en que se esquece todo o nome. A continuación, Nuria Llamas, agente de territorio para os convenios de transición xusta en Galicia, comparte con nós o poema Muller Mesura, publicado no libro Ruído. Igual que un tigre, fundida coa selva audaz antropomórfica edificada, codificada, constrita, construída, onde o cazador o vea cazado. Tenta apresarme, pendura os trofeos sobre a nudez da distancia, por cima da fragilidade da vida, sobre a perplexidade de un mundo pasivo de ensoñación, inerte de determinación inviolável. Sin consideración, pospoño de ver que me guía ao longo das rúas, como un meridiano anodado á cintura, e salto. Fecha esta lectura María Rivas, o delegado do Goberno na Coruña, que nos lerá unha composición pertencente tamén ao volume Ruído. Acabarei por facer do poema a biografía. Atar os días a xeito de tercetos encadeados e espetarle ao mundo que sí, que é posíbel viver como vive a poesía, voar de aquí a alá nalgo tan sutil e ao mesmo tempo tan exacto, máis que voar, aterro. Aterro nesta terra que me aterra, con todo o meu amor nun puño, en un instante atiborrado de palabras, palabras de min mesma, na man esquerda, que tantas veces ondeou até cravarse con docísima ternura no ollo temeroso e cego do cíclope tempo morboso, alcohol e demais era a época, misturándose entre o vómito e a esperanza. Época que persevera en min e na conciencia, na amizade, iso, na amizade, ese animal violento engaiolando para sempre os corazóns comisaría, os corazóns da terra, o día, a noite, a lembranza, unha historia transmitida. Agora hai outra man, e haberá outra na outra, un brazo en outro até outra aurora, a compartir no mesmo cónclave o pan e o viño, todos, sobre todo, a mesma mente como un río. Con esta lectura damos por finalizado este acto conmemorativo no que puxemos voz ás creacións de Luisa Villalta e celebramos a nosa lingua que, como dicía Manuel María, é máxicamente bella e eternamente nova. Grazas a todas e a todos pola súa participación e asistencia e moi feliz Día das Letras Galegas.